Posto po patrón, Po patrón, po patrón. posto po patrón. Artista non son, se queremos subversión. Xa non che me vai, tanta repugnancia non che me vai. Macaca de colores. Tocamos fondo como dixo outro. Mexan por nós e dicimos que Que chove. Tenta reventa. Tenta reventa. Baixan da torre, aí veñen os